señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Estamos na recta final, Mañán é fin de ano, é noite bella. Estamos na recta final e aquí estamos na Voltas co Prato para preparar esa receita que ao mellor vos dá a gana ou non de facer no día de mañá. Benvidos, son as 7 da tarde que estamos a Voltas co Prato cociñando en directo como cada tarde. Xa sabedes que somos boa xente maravillosa, xente a que lle encanta o Nadal, así que, por favor, como sempre dicimos, seguídenos en @Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluso hoxe, día 30. E atención, porque imos chamar os cociñeiros do Voltas co Prato. Recibimos con fortísimo aplauso os inigualables, incombustibles, inesquecibles. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso por eles. E aquí estamos, Día 30, mañán, último a Voltas co Prato do ano. Hoxe, a Voltas co Prato número 901. 901. Quen non diría? Polo tanto, quedan 99 pos 1000. Agora vamos a empezar a... un hito da televisión. Sí, vamos a empezar a contar cara atrás. Xulio máis eu estivemos falando antes de que igual facemos unhas camisolas... Xa dixo, é que non hai secreto. Isto hai no que ir comentando para que Begoña tamén saiba. Igual facemos unhas camisolas que poñan hitos de televisión. Moi ben, pareceme moi ben. Papá os tres, Moi ben, Papá sí. os tres. Papá. Pero ti queres ou non queres? Sí, eu participo. Sí? Sí, 10 pavos, máximo. Vale, perfecto. Bueno, Andábamos aí, sí, non queremos gastar moito máis, porque nós non lle queremos pedir á televisión. No. Poñémolo con cinterlante, unha camiseta blanca con cinterlante. Queremos as nosas propias camisetas. Bueno, vale. O tema. O tema, que teñe empresa, teñe moito que cociñar, así que a ver que nos trae María de Pontevedra. Hai que falar con a Macio Ortega. Hola, son María, veño de Ponzóns, de Pontevedra. Me gusta facer carneiro. Eu fago asado ao forno con un adobo anteriormente. Despois paso pola sartén, poño nunha tarteira e poño ao forno. A mitad de cocción boto en viño blanco, e despois deixo hasta que estea no seu punto. Despois quito o carneiro, doro as patatas, poño na tarteiriña outra vez e xunto todo e quento todo para servir. Está moi rico, pero a ver eles que me propoñen agora os cociñeiros daqui. Mando un saúdo a todo o mundo que me conozca. Un aplauso de María de Pontevedra. A ver, Xulio, móvil. Baila. No, aquí a Belaína de Begoña. No, sí, o 2026. Vistes o título do programa? O título do programa é Cordeiro que bo cheiro. Sí, os cordeiros comendo cordero. O fondo caníbal aquí un pouco. Pero se eso é un zanco de pavo. Ah, mira, hai ovellas negras tamén, como en todas as familias, ves? Hai ovellas negras, moi ben. Guste comer, pero claro, estánse comendo así mesmo. Como nós, non somos caníbales, non somos ovellas negras. Non somos así, un pouco, somos as ovellas negras da televisión, nós, os descarriados. Que sí. Bueno, que di Cordeiro que bo cheiro, o título do programa, sei que hai moita xente en Galicia que cheiro pensa que é negativo, que é que ule mal. Pero para nós, para a miña zona, cheirar, claro, podes cheirar ben ou mal. Que ben cheiras? Por exemplo, no Ríos, se cheiras mal, só, ou podes cheirar ben. A verdade é que non te estou comprendendo moito nesa historia. Por qué? A ver... Non sei que queres decir con isto. Ti podes ulir ben ou mal, pero cheiro normalmente dice pa mal. Pero na miña zona dice pa mal e pa ben. Ah, no, nós pa mal. Está dicindo Rocío, a nosa directora, que en Padrón tamén é pa ben. Eu creo que é pa mal todo. Vale. Aquí pon bo cheiro, polo tanto vai cheirar ben. Punto. Acabouse. Xulio, que vas facer? Pois mira, fin de ano. Sí. Telo cordero preparado na bandexa do forno. Sí. Baste de viños. Sí. Vas cenar. Sí. Forno apagado. Problema. Entón vamos a facer unha receita para solucionar ese problema. Vamos a hacer cochifrito. Que pode ser cochinillo ou cordero frito. Entón sería cordifrito. Cochifrito no, home no. Hai que aplaudir porque mo está moi ben fiado, A ver. Moi ben. Tocou o teito. Está arriba. Tocou o teito. É que cochifrito... Cochifrito. Por qué? Vale. Porque é frito. Porque é frito. Pero non é cochinillo. Pero é igual, porque tamén se fai co cordeiro, te está explicando. Vale, pois veña, vale o fritir, non? Sí. Porque o forno dixo hasta aquí... Non, non dixo hasta aquí, non. Canse de ir aos viños, non prendíche no forno. Ah, vale. Entón dix... En media hora te lo cordero frito. Vale. Pois Xulio vai facer un cochifrito de cordeiro
Begoña. Begoña, aunque teño o forno apagado, non lle pasa nada, porque ten chuletillas. Begoña, volvemos... Costeletas, que xa me corregiron. Begoña... Costeletas, que eu estou moi castellanizada, porque estou ali na raya. Begoña, ti volviche... Entre portugués e Castilla estou eu. Sí. É portuñol, nin portugués nin español, portuñol. Escoita, ti volviches dos viños e dixaches, non hai problema. Non hai problema. Teño costillete. Teño costilletas. Teño costilletas. No, costeletas. Vámonos a adobar, vámonos a facer un adobo así super rico e probámonos a acompañar cun pouquiño de verdura salteada e unhas patacas. Como estás, A tope. Ves, a topísimo, Non hai problema. Pois, señoras e señores, facemos cordeiro no Voltas co Prato neste 30 de decembro. Marchamos con Xulio Mato, o home que perdeu o forno. Veña. Toma. Y sigue así con el dúo Platino. ¿Esto qué? ¿Esto qué? ¿Qué canción es? ¿Qué canción es? Ilústrame. Non sei, Bueno, pero é moi mira. de orquesta, sabes? De Fania Blanco Show. Fania Blanco Show. Bache Monse, Escoita, na miña Fania zona. Blanco Show. Ti non sabes que ben toca esa orquesta, agárrate saxo. Sí. É unha cousa... Son a maravilla. Bueno, mientras ti nos Divagas. ilustras, eu estou cortando xa a paleta, vale? Pues, Esta é unha paleta de cordero. Vale. Deshueseina, deshuesamos. eu deshueseina. Vale, pero Podemos para incluir Vale. a xente que Entón, está na mira, casa, dis deshuesamos. Taquitos, mira que tamaño de taquitos. Ajá. Vale? Por qué? Porque senón non se non vai facer. Queremos que quede crocantiño por fora e tenro por dentro. Pero Vale? tense que facer ben, porque senón o cordeiro... Bueno, claro, eso é verdad. Bueno, pois o carneiro que traga convidada, ese sí que se debe que facer ben. Xa, tamén. Se non sabe a bravío, É verdad. A bravú, que lle din alá, toma. Hai que sacar. O bravo é Explícalle a que hai que xente sacar, como que se fai. está Aí está, aquí que na- sei onde está, que é aquí unha boliña, Está aquí unha boliña aquí Que abaixo. para quieto. No xemelgo. Además teño carjao. Sí, creo que sí. Oh. Sí, debe ser. De paso que están nos sofatas que poñemos os pés en alto. Fai eu collo os chismes de teletienda e darlle así as... Sí, Sabes? sí, non. Para traballar un pouco Madre no sofá. mía, madre mía. É así. Bueno, pues eso. Que a xente Aceite da... quente. É valo pasar. Que a xente da casa que nos chame. 664-4834-9, se é o teléfono de Voltas co Prato, como sempre podedes falar con nós en rigoroso directo na televisión de Galicia para contarnos o que queirades. Se tedes xa o menú de fin de ano Eso tengo. preparado ou pensado, chamade a Voltas co Prato e contádenos que é. E recordade que, como sempre, xa non temos cesta ahora. No, pero onte 200 pavos de cesta. De cestón, Cuidado, cestón. Eso, que, como sempre, repartimos 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión. Das cestas de 200 euros. Do cordeiro. Non, gustoume. Pero escoita, Gustoume. debe ser a cesta máis cara da televisión, Seguramente. A ver, hai concurso. A nosa rombounos un montón. Ah, non, sí, aguantounos todo a Nadal. Bueno, vamos a ver, mira, isto xa empeza a fumear, así que veña, vamos. Parto de aí, vamos. Vamos co cordero para aí. Ah, non salta. No, non salta, eso salta ali, solo, aquí non salta. Non, a Begoña saltalle moito, Veña. Que Mira, faz? sal, Sal. e mentre non se doren, lle vamos a botar máis especias. Vale? Por qué? Porque queremos que caramelice o propio cordero. Se botamos as especias ahora, como vai botar un cacho na tixola, vanse nos queimar. Entón, que caramelice só. Non tocar. Non tocar. Tes algo que facer? Pero veña, xa pescado. Non tocar. Vamos con Tes algo que Begoña. facer, non te preocupes, que tiña que ter a guarnición picada e olvidei de meter un cuchillo e estou picando cunha puntilla. Toma. Pero necesitas un coital, tens un coital para Begoña. Trae. Eso que é? Outra Unha puntilla atrapallada? grande. Nah, igual. Quere o ceboleiro? A mí non me fai Toma. falta. Por veña, dame ceboleiro, eso sí. Ai, de verdade, Esta vida que dura, Dame o mingo. Pero que queres ir de boa persoa? No, home, no, que o coitelo sempre se dá polo fío, o sea, polo mango. Eu iba a collelo polo mango e pasarme polo mango. Bueno. Total, mira, pouca forraches. Mira como estás. A ver, Begoña, entón, ti van facer costeletas. Sí, costeletas. Entón, as túas costeletas van levar unha cebola, o allo xigante que ainda aguanta. Esto teño dentes hasta... Mira pa aí, ó. Hasta o 27. Mi mae, mira que triunfou nas redes sociais o teu allo. Pero que ainda non sei quen é. Buah. Tenme que vir a ver, que invito a un Mira café. que allo é, pero que dente de allo é iso? Isto vai nos dar... Mira, isto dá xa para 7 ou 8 programas. Ese allo é ainda. radiactivo, Que vai ser radiactivo? Ese allo é radiactivo. Como dixo a señora que veo aquel día, isto non é deste planeta. Non é deste mundo. Isto non é de aquí. Estuvo máis chulo cando a señora dixo que estás facendo patacas fritas. Era un gallo. Era un xigante que estás facendo patacas fritas. A ver, dá un poquinho. Sí que teñen preguntado se ten o mesmo aroma, cuidado, Ui, sí. Aparta de aí. Sí, aparte. Mira, xa está. Que ti tes un Ahora peligro. pronto, Aí sí que teño salta. aroma distinto. teño un poquinho de cabazo. Sí, ten un aroma distinto. Díxome na carta que os usaban nas matanzas da súa casa. Ah,
Por certo... Que? E Nusca falou, non sei. Sí, é certo. Ti que controles, sabes como están as matanzas nestas últimas temporadas e tal, sei que está carísimo o chourizo. Está caseiro. caro. Sí. Está moi caro o chourizo, o ceboleiro, o cabaceiro, están todos, é moi caro. Está todo caro. Está todo caro, todo. Acabaste co coitelo, veo. Hasta as patatas están caras, todo está Acabaste co caro. coitelo. Dalle o coitelo polo Sí, mango. toma. Polo mango. Grazas. Vamos chamar a nosa convidada, recibimos con aplauso a María de Pontevedra. Hola María, que tal, como estás? Estou moi ben. Bueno, gracias, arrímate aquí a nós. Gracias por vir neste día 30, porque sei que hai moita xente e xa ten moitas cousas que facer, ademais, gracias, por estar aquí. Xa teño o meu carneiro preparado. Xa estás todo frito, todo feito. Todo feito. Iba a dicir eu todo frito. Pégate aí a Begoña, veña, que vamos Sí, falar con señor, ela. esa é a previsión. Mira que guarnición máis Bueno, chula. vamos a facer aquí, sí, un pouquiño de guarnición. Vamos a botar unha serra de azafrán para que vaya collendo un pouquiño de color. Que por vamos a botar unhas patacas que xa temos preparadas ali para terminalas. Que rico, que ben cheira. Verdad? Faltan os champiñóns, que a min gustanme moito, unhos orellóns Vai e unhas botar arelás. orellóns? Sí, gustanche. Os orellóns, Sí, máis ou menos. máis ou menos. Os orellóns voto, Mira que eu tamén os teño. Pero, para, claro, aquí hai unha cousa. Aquí hai unha cousa, porque ti faz carneiro. Pero o cordeiro... Eso, cordeiro. Claro, o cordeiro gustache. No. Porque o carneiro... A ver, que diferencia ten o carneiro do cordeiro? Unha é o bebé. Ah, pero o bebé, claro. Claro. O bebé sabe máis o leitón. O carne... Claro, o sea, o cordeiro... Vale probar, o sea, non che gusta. Non sei se é hasta que ten un ano, dous, por aí. Sí, home, sí. Agora aos 6 meses é un cordeiro. Xa vale pa coitelo. Xa vale pa coitelo. Vale. A ver. E vou enseñar un adobo. Sí. Vale, vamos alá. Vamos traer o sal tamén para aquí e a pimenta. Jolín, teño toda a cacharrada aquí encima. Sí. Hombre, non sei Jesús. quanto revolves. Vamos allá. Un pouco de aceite. Ajá. Vámonos a arrimar. Algo que dixen que non usaría nunca. Loureiro. Non, Ah. xa usei outro día tamén, É verdad. Nunhas lentellas que non debía haber feito. É pero verdad. bueno. Que vas Foi en usar? contra da miña religión. Que vas usar? Vou usar cebola en pó e allo en pó. Que dixen cara de losers, de perdedores, Sabes pero hecho bueno. máis veces? Non usei máis veces. Sí, tal. É a primeira vez. Sí, tal. Busca na hemeroteca. Begoña Vázquez en contra dos seus principios. É un Culinarios. clásico teu, non meu, É un clásico meu, pero ti usáchelo tamén. Xa estamos con Influenciada, ultrapalladas. igual. Cebola e... Cebola e allo un pouco. allo. Pimentón. Ui, que Non pasa? che boto picante. Que pasa? Ya te mal a cara. Ah, sí, en polvo. Orego. Pero ben, Eu porque penso, xa está picado. eu penso o mismo. Para min dixéronme, tens que fazer tal, fago. Apurar. Tomillo, o orego xa verás, vai quedar moi ben. O mellor de todo é que Begoña... Glaseadas van quedar riquísimas. Depois vamos a facer unha salsa con un poquinho de mel e soya e un poquinho de comino. Eu vou botar un chisquiño de nada, Que a min o comino, fártame. Fárteche. Sí, non me gusta moito. Pero entonces os callos... Non me gusta moito que botarlle Pero moito. os callos- Ten que estar... Os callos son callos, e o carneiro é carneiro. Ten que estar que? Ten que estar que, Begoña? Estar ben. Estou ben, estou ben. Estar ben, Begoña. Non sei o comino se era desa receta, Si era desta receta. Pero Ah, botou que non era. tomillo, orego... Botaste un ingrediente que non era. Por vai quedar ben. Xa verás que sí, xa verás que sí. Bueno, hombre. Estes son chodemos, estes son chodemos. Botas unha tarde con eles a convirteste neles. Era tomiño, non comino. Demonio, que eres un demonio. Tiña que botarlle tomiño. Xa lle botei tomiño tamén. Bueno, se alaba de todo, non? Mira, salín ás 3 da tarde de Verín e estou aquí. Vale, é verdad. E din casi todo o comedor do restaurante, así que bastante fixen. Tens razón. Eres unha Que queres un valiente. aplauso? Eres unha valiente. Sí. Dalle, Queres un- menos mal. Veña, vamos a dar un aplauso de cariño e amor a Begoña. Veña. Gracias. E vamos, usted non ten que cociñar, Vostede non ten que cociñar, que eso é cousa deles. Vamos ver a don Xulio Mato. A Veña, ver, vamos vamos para lá. a ver, Arrímate aí, deste lado. Aquí. Mima. Hola. Mima. Cochi frito che estou facendo de cordero. Coche frito. Isto é unha maravilla, É que se faise rápido, Isto vai ser claro. rapidísimo, mira, ten que quedar ben douradinho como está quedando. Mira, vamos coller un para que vexades. Un trociño destes que xa están dourados. Para que vexades o tenriño que é. Mira. Mira como E vai. collo co dedo. Sí. E collo co dedo, saca do aceite co dedo. Ahora vamos Non a botar. pasa nada, Vamos a botar aí, cando case está xa dourado de todo, machacamos 2 allos
Toallo que Capiele non con fai. todo e van pa aí. Ti botas dous, Begoña botaría mitad dela. No, unha puntita. Un cuarto dun unha dente puntita. deses. Mira, simplemente que dore un poquinho Que allo doradito. e xa vamos a sacar. Xa vamos a sacar e vamos a desgrasar todo eso, vamos a facer unha salsiña super rica. E como a receita sería así, cas especias que vamos a botar, pero xa que nada, Pero, eu teño tamén aquí orellos e uvas pasas, que non se che gustan. Moi de fin de ano. A mí gustame todo. de Estás comer segura? Non te todo. vexo moi convencida. De comer gustame Veña, todo. pues vamos a botar eso para darle un toque navideño, que non é a receita, María, repito. tencho que preguntar cal das dúas levarías para Pontevedra, aínda que se equivocaran cas especies. Uf, esto es difícil. Aí vai o... Ahora sí. Me ca... Ay, Caiuse, me. ahora sí te Vai, digo Maquio. eu que vai a ser dificilísimo. A ver se lle podemos poñer un cacharro a Begoña. Trae para acá. Buah, Vai aquí enchufado. Bueno, vai a dime... ser dificilísimo. É verdade o que che di todo o mundo, pero é así. Vale, pero tens que escoller unha, María. En algún momento, despois, ao final, vas ter que escoller unha. Así que... Teño que Me vai con probar. patacas fritas. Que sepas. Claro, hai que probar. Vou-te mandar entón ali a zona de sufridores e despois chamamos. Pois Vale. vai a ser mellor. Veña, pois un aplauso para María que está con nós coende Pontevedra neste 30 de decembro en directo na Volta Escoprato. Bueno, o Nadal xa está na recta final, pero aínda quedan datas en vermello como a de fin de ano ou de Reis. É o momento de sacar o cordeiriño a pasear pola cociña. Porque se hai un prato que di hoxe é festa, e se é un bo cordeiro feito con calma, agarimo, é moito pan para mollar, Cociñar cordeiro no Nadal é case un ritual. Prendes o forno, se che funciona como o Xulio, comeza a casa a cheirar que dá a gusto e xa aparece alguén preguntando canto falta? É unha carne agradecida, que admite allo, romeu, viño branco e mesmo ese toque secreto de cada casa que no noso caso é o comido. E nós non enganemos, O cordeiro é deses pratos que xuntan a toda a familia alrededor da mesa, fan esquecer as presas e provocan silencios sospeitosos porque cando está bo, fala a boca chea. Así que nestes días, menos complicacións e máis cociña con cariño, bo produto e ganas de celebrar. E se sobra algo, pois xa temos excusa para repetir ao día seguinte. Bo proveito e felices festas a todos e a todas. E como sempre, seguídenos en @voltascoprato. Imos con Don Xulio Mato. Pastor de ovejas negras, pastor. Pastor de ovejas blancas, pastor. Encántame esta canción. Está no meu top 5. Pero de cancións De cancións- da de tua cancións que vida me gustan. ou da Volta Escoprato. De cancións que me gustan. Porque sabes onde está? Donde? Na lista do Volta Escoprato en A Spotify. ver se che vai saltar. A xente se entra no Spotify, busca a Volta Escoprato, aí ten a lista con todos os super éxitos, os hits. O teu agasallo deste Nadal é a listaxe do Volta Escoprato. Aí queda. Me cago! Pero que me daches un resultado, non sabía que yo iba a prender, macho. Temos... Pero ti non estás ben, Era para romper, Pero acabas de sacar un... Isto sí que van sacar. Que? Na tele, porque puido... ¿Cómo? Porque me asustei. Xa podes conducir. Espabila. Aprobáchelo. Mira, que susto te metín, Bueno, deixamos que reduza a coñá. Vale? Ostras, chaval. Mira, e agora aquí, ven pa aquí, hombre, que aquí non queima. Ven Non, pa- xa sei que non queima. ven para aquí. O problema é o susto Mira, que me vai o corazón. Aquí vamos a pegar. botar comiño, que sí que leva esta receta, Vale. xa fora do lume, como che dixen. Mira aí, apagouse o lume, entón botámoslle medio vasiño de coñá, agora vamos a botar un par de vasiños de auga, vale? Porque con isto, como che dixen, vamos a deixar que reduza aí o aceite mala auga para botar aí todo, Vale. desgrasamos todo o que temos no fondo e despois incorporamos o cordero outra vez. Mira, comino, Eso que é? pemento doce moído, gracias por preguntar, Mira. e un toquiño de pementa. Esa receita que faste, como se chama? Cochi, Frito coche. cochi frito. 50 euros para a xente que está na casa. Pregunta de concurso. Como se chama a receita que está facendo hoxe Xulio Mato? Cochi frito. Moi rico. Coche frito que non é un cochinillo, pero No, bueno. no, é un coche. Mira, Coche frito. 664-483419. Chamade ao Volta Escoprato. Coche frito é a receita que fai hoxe Don Xulio Mato. mira, orellós, as uvas, Mima. que están hidratadas en un poquinho de coñá. Sí. Podemos ir botar aí, pero como xa botamos antes, Claro. non vai a ser que plante lume, e nos entre o midito outra Eres vez. moi gracioso, ti. Sí, Buah, trajache un payaso hoxe. sí, sí. De verdade, Non sei que decir ante esa... É que non sei que necesidade había de non avisar. Por outro lado, bueno, non me dei conta, dixen, bueno. Claro.
Mira. Que si teño un botón de bombeiros aquí... Mira, ufa, pataquiñas moi momento. ricas, que despois vamos a botar tamén un adobiño ás patacas, pero despois de fritas, vale? Vamos a baixar un pouco, porque como lle prestei o ceboleiro antes a Bego, tiven que cortar con meu pequeniño. Daste conta de que Begoña leva todo o programa, estamos falando e de repente fai... Mira, isto vai moi ben con gajo, que de feito esta receita levaba gajo. Estou moi Pero dixen, cansada. vou facer panadera. Fago que me dá gana. Vou con Begoña, vou con Begoña. Pois agora vou... Por que levas todo o programa facendo... Non o sei. Cosas que me pasan por a cabeza. Dá-me risa. Acórdame de cousas e dá-me risa. A ti non che pasa eso? Sí, pero non fago... Fíxome gracia que casi te queimas. Estou pasando uns champiñóns agora para botarllos ali na guarnición. Pero iban na receita ou non? Pois tampouco. Dice que yo meteron despois, pero claro, porque os puxen na mesa. Eu vi no serie e dixen, eu vou meter uns champiñóns en vas a escarallar. Entonces a mí non me gusta tirar cas cousas. Vale, pareceme Mira, ben. manteiga, vale? Sí. Un pouquiño de vinagre. Vinagre, así, É que me pa subiu. dentro. Abriu cherventas. Isto nada, non collo un catarro na vida. Abriu cherventas. Jesús. Mira, Ay, Dios, qué muller. é un pouco de vinagre, orego, vale? E agora vamos a botar un pouquiño de mel, lle botei aí. Agora vamos a engadir non faz rir, Un home. pouco máis de... Eso desconxestión, non? Vouche botar a ti. Vale, Que vale, quer? vale. Que te Vale, comino? Déxame unha culler, porfa. É bo pos catarros, eso. Está buenísimo pos catar con un pouco de jengibre, coñá, férvelo e pa noite. Son pos unha... No 26 xa faremos unha sección de remedios. Oh, podemos fazer remedios caseiros do Voltas co Prato. Sí, non hai problema. Sí. Sí, como quitar a gripe, Como collela. como collela Como tamén. collela, como quitala... Vale. Vamos fritir. Vale. Vamos allá. Mira, xa verás que ricas quedaron as costeletas. Mi man, chaval. Mira. La adobación. Velas. Mira, adobadiñas, agora... Adobadiñas van saber a Temos aí. callos, Acordades? Sí. Van Callos de saber a cordero. callos. Callos de cordero. Sabes que o comino botase algo máis cos callos, Vale, non? pero neste caso callos de É cordeiro. que se lle botan tamén as albóndigas. E ao cordeiro tamén. O cordeiro tamén? Sí, ó. E logo que vamos non che sabe a comino. Pero, é verdade, é verdade. Ah, Sí. sí, Ah, sí. tranquila, Claro. Ponte tranquila que aquí se equivocou coa receta fuches ti, non fun eu, Pero estarmos recordando. Mira que pintazo ten. Que ten que ver a equivocación? No, xa. Dos errores teñen salido grandes platos, Exactamente. Seguro que este é un... Neoculán, o brownie, eso ten salido todos os errores. E dos erros como a nosa en os grandes programas tamén. Tamén. Isto é así. Veña, vamos a deixar a Bego aí que xa está facendo as súas costeletas e imos a ver se repartimos algo de carto con Xulio Marco, pobre. Veña, o departamento de cartos levo eu. Queres falar con alguén? Sí, home, claro. Veña, a ver. A ver, Marta. Hola, Marta. Hola, Julio. Que frío tiene que facer hoxe a mañá en Ourense, Ostras. Sí, horrible. Madre mía. Sí. Mi Bueno, madre. ahora, pala. Vas ti agora para lá? Marcho para Ourense, sí. Sí, Ahora... pero ti non vas pasar frío. No, home, non, Porque porque... no, trouxeche a camisa de facer leña. Sí, pa De Lucila. picar a leña para cantar o cordeiro mañá. Home, claro. Bueno, Marta, como estás? Bueno, ahora muy bien, porque ya que no me tocó a lotería, espero por lo menos que me toque esto. Bueno, isto creo que é máis Primeiro sinxelo. concurso. Creo que é máis sinxelo que che toque isto a que che toque a lotería. Por probabilidades, Por sí. probabilidades. Ahora, se é Xa para veremos, tocar, xa veremos. se é para tocar e que haxe problemas como na vila ese que hai problemas para repartir as participacións, mellor que non toque. Bueno, Marta, Bueno. di que non. É mellor que che toque. Que non vas ter problemas porque... Sí, por Dios, Bueno, que me vale. toque algo, que me toque son algo. todos para ti. Vale, Marta, veña, por 50 euros quero que me digas como se chama a receita que está facendo hoxe Xulio Mato. Cochifrito. Moi ben, un aplauso para Marta que leva os 50 euros, ves? Ves? Somos mellor que a Gracias. lotería de Nadal. Home, que a moito lotería mellor. de Reis. Bueno. Moito mellor. Non damos Enhorabuena tan- por o programa. Moitas gracias. Nós non damos tantos cartos, pero somos boa xente. Xa marchou. Sí, eso es verdad. Un bico grande, felices Bico, festas Marta. e feliz Un ano, Digo vale? también para vos. Veña. Veña, hasta luego. Hasta loguiño, chao. Aí está, Marta Durens que leva os 50 euros do Voltas co Prato e que ademais... Sí. Bueno, iba a dicir que ademais non te clava a facenda por eles, pero como non o sei, Non creo. non vamos dicir nada. Bueno, o tema, mira, Vale. vamos deixar que acabe de reducir a salsiña e mentres temos aquí as patacas que xa saquei. Vale. Vale, botelle xa un poquinho de perexil, vamos a botar un poquinho de... Uy, Deixa, uy. que Vale, tolei aí. Un poquinho de sal, un poquinho de cebola en pó. E un poquinho de pemento doce moído, vale? Me cago en diola, Xuli, vai salir Dalle, isto dalle, na tira oeste. aí. Deixa que... Vou pedir Mira, a
a María que se levante. Mira, María mira. de Pontevedra, un Ahora. aplauso para ela. Ven para aquí. Ven con nós. Porque así xo ves aquí de preto, sabes? Sí, las palanquiñas Ojo, están qué buena riquísimas, pinta. mira. Y ahora retiramos do lume para que non se nos coza o cordero, botámoslo para aquí, Non me vai gustar máis do da mastrujada de abaixo co que o cordero. Mira. E ahora mestura metémoslle toda, verdad. así un meneíño para que se Esa, enchoufe, para que se mesture todo. Además, o cordero cos frutos, con estes frutos ben, ben. Bueno. E xa temos o chifrito navideño por un lado, pataquiñas por outro lado. Hai pouca pataca para tanto cordero, pero bueno. Non pasa nada, Xulio, nós queremos que igual. Teño a guarnición a tope, non te preocupes. No, que si yo. Sí, pero esos son de bote. Se son de fa... Tú se queres de bote. Bueno, pues veña, mira, vamos alá. Bueno. Poñemos unhas pouquiñas patacas. Ole, ole, ole. Faise en un momento. Mira que rápido Isto, mira, fixo, temos unha paleta de cordero en media hora mentras os invitados siguen tomando outro viño. Sí. Mira ti que ben, Es. Que ben que daches. É iso que estás... Grazas por salvarvos o fin de ano. É iso que está sin forno, Ese Ese no, escarallou por sin eso, forno. no, o forno se escarallou, esqueceunos prendelo. Ah, vale. Mira, entón agora metemos aquí ao lado un poquinho deste cordero. E nós vamos aproveitar para darlle un aplauso a don Xulio Mato, artista crack dos fogóns. Amigo e case cambiando de agua. Ainda non cambiou. Vamos con Begoña. Veña. Ai, Begoñiña tamén co traballo que de vir da lá pa cá, de traballar alá no outro lado. Bueno, eso non conta, Fao que podo. Sí, ti dillo, para que se queixe máis. Se se queixa pouco... Terminei a salsiña e botei aquí. Vale? Teño moi buena pinta, Sí. señor. Moi bo aspecto, Isto ahora poderíamos terminar perfectamente no forno un pouquiño máis para que laquearan ben. Vale? Laquearan. Laquearan. Explica aí o que é laquear, Begoña. Que quede moi crocantiñas, así como moi melosa. Ou acarameladas moi un pouquiño, non por exacto. fora. Que pasa que aquí temos pouquiño tempo. Vouche poñer E así se non unha- Begoña podería solucionalo cun suplete. Pero, No, a mí o soplete non che me enrolla moito, bueno, pois... será na casa, porque aquí... E se non, máis comino. Cheira, cheira. Que lengua ten. Que Vamos lengua a dar ten. tamén un aplauso a Begoña Vázquez, artista crack. E María, María, vouche pedir que vayamos aí á zona de probar, aí á dereita, na cabeceira da mesa. E, mentras tanto, vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Son os últimos 50 euros deste 30, pero mañán hai programa, día 31. Así que imos alá. Que parte do cordeiro utiliza Begoña Vázquez na súa receita? Costeletas. Como? Costeletas. Como? Costeletas. 664-4834. Chuletas. Vale. 664-4834, chamada a voltas co prato, 50 euros en xogo e, ademais, teredes a sorte de saudar a Begoña Vázquez. Sí. Chamade, que son Non hai 50 consultorio euros. hoxe. Empeza. Cando queiras, María de Pontevedra. Mira que patatitas, por Dios. Ai, Telas en todo o supermercado, María. Non sei se este grasa. aí está. Non vou dar a acabar. Imos ir a Zas. María Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Fran e compañía. Como estás? Eu moi ben, aquí vendos, Como andades de frío por aí por Zas, por Baio e toda esa zona? congelado. Congelados, vale. Sí, é que pon medo. Bueno. Vivo a beira do río e Neca. Aí se cae niebla. Aí sí que néboa, humidade, bueno. Por veña, por 50 euriños, dinos que parte do cordeiro cociña Begoña Vázquez. Costeletas. Moi ben, aí está, un aplauso enorme. Moi ben, moi ben. Enhorabuena polo programa. Pois- Polos 900 donte. Como? Que parecías un ejecutivo coas túas gafas. Ponte. Bueno, pues mandámosche un bico moi grande, vale, María? María Vale, Mercedes. gracias. Un bico, Venga, chao. hasta logo, Hasta luego, Manu. chao, chao. Xente de Zas, felices festas e feliz ano. Bueno, pois aí están, as dúas Pois. receitas. Porto Zas. No, Porto Zas, bueno, Zas. Porto non Zas era unha serie, non? Sí, home, claro, Marías Vivas. Sí, claro. Marías Vivas. Eu vi a María Vivas. Podes falar de Marías Vivas, que está na TVG, non está falando da serie de outra cadea. A min gustábame María Vivas. Veña, mí vamos alá. María de Pontevedra, despois de probar, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Xulio Maso, aí está! Señores, señores, non marchamos, queden coa actualidade Cora Galega. Mañán hai a voltas co prato, e mañán día 31, así que agardámolos aquí na Televisión de Galicia. Chao, chao. Mua. Discriminaciones de colores ni de